Ola, son Xavier, o monitor de tapices do Concello. Desta vamos facer uns brincos ou pendentes en forma de espiral. Necesitamos esta peza para poñer na orella, que se non tedes, aproveitade algún que tedes por aí na casa que non usades e podedes quitar e poñelo. Ou se non, ide donde do Pazo ou donde Genaro, que seguro que eles teñen. Entonces, o poñemos aí, collemos un alfinete, collemos un dos fíos, o poñemos á mitade, e o pasamos por a argola, vale? Pasamos por aí. Echamos para que non se nos mova. Poñemos outro aquí, que damos unha volta. E agora vamos montar os que nos quedan, os outros tres. Collemos así a metade, vamos hasta o medio e metemos por abaixo e facemos un nudo cabeza de la barca, de la verca, perdón. Aí, por debaixo. Collemos o que nos falta. Agora quitamos aí, xa non pinchamos o fío, solamente deixamos a argola dentro. Collemos este da esquina de aquí, o que entrou aquí, vai facer de guía para este lado, vale? Collemos, vamos facer baquetas, e facemos así, e para baixo, arriba e abaixo. Vamos envolvendo sempre o guía. Bueno, chegado aquí, este é xusta ao borde, é cando empezamos a poñer as abelorias. Aquí xa os temos todos metidos, bueno, temos aquí 14 neste lado, quitamos este extremo e metemos por aí e o levamos hasta arriba. Vamos a pinchar aquí para que non se mova tanto e facemos o último nudo. O guía sigue sendo o mesmo. Acercamos e xa temos unha fila feita. Agora collemos o seguinte da esquerda e agora se converte en guía. Vamos con el paló. Vamos facendo sempre baquetas, é sempre a mesma operación en toda a peza. Vale, temos que facer así hasta chegar aos 34 que temos. Chegamos á esquina de todo, collemos un abelorio
O engarzamos. Vamos hasta o final. O guía sigue sendo o mesmo. Entonces, ahora vamos facer sempre así. Esta peza vai ir dando voltas, hai que ir pinchando, vale? Pouco a pouco os vou ir mostrando cando se dé a volta.